tarde. Pili, esta xente ven de Vilar de Barrio. Esta fin Moito de semana gusto. celebran a Festa da Pataca, van por 45 edicións e teñen unha mora de concursos, entre outros, o da pataca máis rara. Mira esas patacas unha vez. Ti plantas patacas, Pili? No, No. no, que non teño leira, chica. Onde queres que as Te plantes? sorta. No, Te sorta. que no. Bueno, Un cachiño como pequeno queiras. terás. Sí, pero está de césped todo. Ah, vale. Ai, eres Está moi fina. bonito, sí, sí, sí. sí, Vale, vale. Pois fain concursos de pataca máis rara, pataca máis grande, e nos vamos facer un concurso de fritir ovos, porque Moi estamos ben. no Día Mundial do Ovo. Que ricos os ovos, verdad? Sí. Riquísimos. A mí encantanme. Un ovo frito con patatas e un chourizo Sí, ese é un manjar de Dios. Un manchar para e moitos pan de máis millo. Maravilla. Para mollar no ovo. Tamén. Oh, Por certo, que vimos a coñecer un estudo que os galegos somos, non nos sorprende moito, os que máis patacas comemos de toda España. Sí, dou fe. Botádelle, a ver, Pili, cantos kilos crees que comemos o ano cada galego? De patacas. por persona. Sí. Home, non sei, a min un saco dúrame 20 días. Ah, modo, muller. Pois creo que vas a superar todos os récords. Desayunas patacas ou que? Non, eu nas como, pero na casa hai que nas come, chica. A mediodía, a cena... Se non hai patacas, non hai comida. Pero hai que meterlle un pouco de verdura tamén. Tamén pasta, pero... Madre Máis de mía, 33 kilos o ano consumimos cada galego de patacas. é moito, eh? Bueno, a mí pareceme pouca, porque A mí me encanta. tamén. Sí, señor. Claro que Aí sí. A min pareceme pouco. Sobre todo se temos ovos ricos e vos e ben fritidos para mollar as patacas neles. Comezamos o concurso? Vale. Que hai que fritir un ovo? Hai que fritir un ovo, sí. Non Bueno, ten espera, máis déxame ciencia poñer isto. aquí. E con esto, eso por que igual Dios. salpique. Que eu teño mala experiencia, eu teño unha queimadura nunha perna por culpa do aceite, eh? Por eso non me quero No, meter pois eu xa te enseñei, este é de onte, Non estou mentindo, este é de onte, Sí, home, pero ti tes aquí unha marca, pero eu teño unha perna queimada aquí de aceite, que me caeu unha sartén así todo Bueno, volcoume non por riba. se che ve que te tapas co pantalón. Todos máis lesións que os xogadores do Real Madrid. Veña, Tales doulle. para fritir un ovo? Vos, como non nos facedes, non nos pasa nada. Claro, Tamén ten razón. claro, aí estamos. Eh. Espera, isto está quente. Está Hai ben. que encendelo, non? Veña, Sí, ti sí, axúdame. Axuda. Si eu non tío ni... Vale. Igual temos que esperar un pouco, non? Pois claro. A ver, espera, que estamos na televisión, non podemos esperar. Ai, E que vai pero facer como? Que Cocelo? fajo? Ten que estar o aceite quente. Dalle ao máximo. Xa está. Ten o aceite quente non fai puntilla. Non fai puntilla de camariña, sabe? Efectivamente. O ovo con puntilla de camariña. Vai, Por vou certo, dando, quen fritiu as patacas? Non sei, pero que doulle a cabeza Quen aliviada. as fritiu? O aceite. Están Así ninguén vai cocidas. contestar aquí a nada, polo que vexo. Esas patacas Pois a mí me están teñen cocidas. moi boa pinta, que vas que as fritiu de media hora. Sí, Bueno, están máis ben por favor. cocidas e me de fritidas. Igual lle faltaban uns Non 5 lle- minutiños máis, non? A ver, ti vas fritindo? A ver, doulle. Pois dalle. Veña, Dime ti. arranca a competición do fritido en Treva Iglesias en Pili Pantín. No, eso está frío, tío. Ai, la vista. Vai me salir así unha Patacas aí puntilla costou. aquí de frío. Eva, mal, rompeu a xema xa, Pili, da igual o que fagas, xa vas Pero gañar. xa ti a cabeza, está cagao. Porque para fritir un ovo perfecto, primeiro hai que botalo nun vaso. Pero es que ya lo bimbo. Cagada, Oh. esto... Bueno, botar, pero isto non quenta. No, yo sei, Esta Pili, plancha que non lle vai. pasa. Non vai, palabra que non vai, Bueno, acabamos no lugar. Facemos un chiste, como para Argilla. Vale, venga. Ah, cuidado, que aquí ya non fai moi Vai. ben. Bueno, xa vai fritindo algo. Por que as monxas nunca levan sandalias? Porque Solo son para... devotas. Ia avisar que aínda non son as 5 da tarde, pero ben. Ya, bueno, vai, xa se comportando. Xa está. Cao, do tempo que leva aí. Recordan, Lucía, cantos ovos se van fritir esta fin de semana, Vilar de Barrio? Pois temos previsto sobre 1250. Pero esta plancha na levar, porque si no, no. 1250 racións, perdón. Esta plancha na levar, porque si No, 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 non no. fritides ningún, digo yo, Acabamos co ano. No, e a Eva que na leven tampouco, Ben, canta xente vai dar fritindo ovos aí? É un catering dedicase a eso. Ah, vale, se dedican. Sí, pero ano pasado Vale. tiñan unhas tixolas de casi de, Fantasía, non hai de persona. 75 centímetros de diámetro vale e nada. botaban ali ao mellor 20 ovos de cada vez. Pero que vai presentar Eva a súa creación. Poñe nome, explícanos ou algo. A ver. Pata de perixil. É o futuro, tú. ¿Qué? Huevo a la castaña. Otoñal. Ahí lo esa? tienes. Que desastre, Espera, oh. espera, espera. Ti que fixastes aí, Pili? Eu estou facendo un amo, pero a plancha non vai, que queres que lle faco? E que diferencia hai entre o teu e o meu? A ver, explícame. Home, o teu xa rompeches.
Rompería o solo. Bueno, Non lle toquei. non, meteches a uña polo medio e xa o machacaches. Aí está, boa técnica. Pero falta a puntilla de camariñas que me gusta, hein? Mira, que eso como se fai? Pois co aceite moi quente, Eva. Ah, Ten que estar o aceite moi quente. E entonces xa queda chulo. non hai, non hai guai. pan para mollar aquí. Que va a mollar que aí non sacan nada. Saco. Xa perdeste. Espera. Que non vou sacar de que pin? Ai, Eva, non Non sabes. sacas. Estamos coa xente Vilar de Barrio, pero que mollar as patacas. A ver, Está callao. Vamos xa. A mí que coste gusta así, Callou, oh. Ella, ala, molleres. Aí está. Oye, pois está boa, Bromas aparte. Pois claro. Que molla aí, molla aí. A que molla? Sí. No, está callao. De todos os xeitos... A ver, É a calidad do ovo, nena. Son as galiñas. o concurso vai tamén que... Vamos a reconducir agora. Mariluz, como experta, que engañou este concurso? Bueno, teño que decir que pi. O teu esparrafouse moito, Eva. Pero que a creatividade que lle botei. Xa, pois é que... Home, Pili... Máis ben feitiño está o de Eva. Perdón, o de Pi. Perdón, o de Pi. O que pasa é que tuvo O de moito Pi. tempo aí. Pero, o de Eva... Iso non é un huevo fritido. Ela É que? unha tortilla francesa sin batir. Porque era a miña intención. Sí. Vamos a peche. E foi fina, e son atrapallada, foi o que fixo. Pois está rico, Mariluz, moitísimas grazas a todos que viñestes aquí de Vilar de Barrio. Esta fin de semana recordamos, non? Sí. Pois Mariluz Porque todo Lucía